Benvidos a todos. Ponte Caldelas homenaxea hoxe, por segunda vez, a unha muller que viviu moitos anos no esquecemento, pese a ter unha vida de película. Placeres Castellanos Pan naceu en Ponte Caldelas en 1896. Foi a primeira muller militante da Agrupación Socialista de Vigo. Foi unha muller brava e amosouno en todas as facetas da súa vida. Nai de sete fillos, mestra, enfermeira, xornalista, guerrilleira e colaboradora da resistencia francesa contra os nazis. Ponte Caldelas recoñeceu a súa historia de vida o 8 de marzo en 2020, cando lle demos o seu nome a unha plaza da entrada ao Colexio Manuel Cordo Bullosa. Ali compartimos un emotivo momento coa súa familia, cando destapamos o monolito co seu nome e, posteriormente aquí, nesta mesma sala do Centro Cultural de Ponte Caldelas, coñecemos unha historia de vida increíble. Placeres, xunto a mamá Clotilde, foron as protagonistas daquel 8 de marzo e son dúas das mulleres máis coñecidas e agora visibilizadas de Ponte Caldelas. Hoxe, a través delas, quero reflexar a todas as mulleres do rural galego, unhas con máis e outras con menos fortuna, que foron quen de sacar adiante as súas familias, cuidando de pequenos e maiores e loitando por sobrevivir, como fixo miña avoa e moitas avoas pontecaldelanas e galegas. Grazas á Deputación por dar a coñecer a historia de tantas mulleres extraordinarias e, concretamente, por recoñecer a Placeres Castellano no concello que a viu nacer e facerse muller. Moitas grazas á Diputada, que ahora nos acompaña, e vos lledo o paso de Igualdade e Benestar, Sandra Bastos, por traernos aquí este bonito conto. Boa tarde a todas e a todos. Moitísimas gracias, Andrés, alcalde de Ponte Caldelas. Moitísimas gracias ao Concello, a vos, concelleira. Gracias a Marián, que traballa tanto neste proxecto. Gracias a miña equipa na área de Igualdade, na Deputación de Pontevedra. Non poden ser máis profesionais. Moitísimas gracias a Silvia Caldas, que hoxe nos acompaña aquí. Que mellor que ela, non hai nadie mellor que ela para contar esa vida increíble de Placeres Castellanos. Como vos decía, este é o quinto faladoiro do programa provincial de Aquí faltan páxinas. Para nós, e ademais de unha briga, un compromiso, contar as páxinas que faltan das historias de extraordinarias mulleres da nosa provincia. Visibilizar o seu importante legado, que non sempre protagonizan, nin forman parte do relato que nos contan. De aí o noso deber de reescribir a historia, porque a nosa vontade de tender pontes para acadar a igualdade real e efectiva, porque sin ela non habrá dereitos nin libertades para ninguén, e porque sabemos a importancia que ten construir referentes. Por isto, nesta segunda colección de Aquí faltan páxinas, descubrimos mulleres valentes e arriscadas, curiosas e inconformistas, de diferentes ámbitos, todas elas ligadas a nosa provincia. Mulleres como Carmen Babiano, Mercedes Ruibal, Inmaculada Paz Andrade, María Pardo, María Araújo, Urania Mella, Abelina Valladares, as leiteiras de Pontevedra, Urraca Primeira, Mari Quintero ou as madriñas de San Simón, que, como sabedes, son de Redondela. E mulleres como Placeres Castellanos, referente que permanece vixente a día de hoxe, que temos a enorme fortuna de contaros aquí coa súa neta, Silvia Caldas. Que mellor que a ti, Silvia, como decía, para contar esta historia de película. A verdade que sí, de película. Ademais, creo que ti levas moito dela dentro e a través da túa voz vamos poder achegarnos do mellor xeito a ela. Querida, admirada Silvia, hoxe estou emocionada porque é certo
que ás veces as historias tocanche de maneira especial. E a historia da túa avoa chegoume e creo que me chegará sempre. Non podo decir con palabras o que significa poder escoitala dende orgullo e emoción do teu testemunho, da túa voz. E que, ademais, podedes escoitar o podcast desde a web da Diputación de Pontevedra. Eu teño que recoñecer que xa o escoitei. Por iso estou tan emocionada. Decías, contabas dela, poñanse os ollos grandes cando falaba do seu home, Víctor Fraiz. Os ollos grandes de honor, de injusticia, de impotencia, de valor, de orgullo e admiración por esa muller extraordinaria, comprometida e valente, heroína, activista e feminista. Os ollos grandes vanse nos poñer a nos, como se me puñeron a mí. Ben se nota que a túa avoa, que levas contigo os seus valores. De corazón valente, fermoso e xusto. Ese cochino corazón que decías maravilloso que quedou en ti. Gracias, Silvia. Estade moi atentos, estade moi atentas porque vamos a escoitar unha historia, unha vida extraordinaria da man de Marián, que non pode tamén ser a mellor conductora, e de Silvia Caldas. Moitísimas gracias por acompañarnos. Grazas tamén ao alcalde, grazas a todas e a todos por acompañarnos esta tarde aquí. Como xa se dixo, este é o quinto capítulo desta segunda temporada do proxecto Aquí faltan páxinas. Dedicamos yo a unha supermuller, que é Placeres Castellanos, e facémolo aquí, no lugar que a viu nacer, en Ponte Caldelas. No lugar que, como se dixo, tamén aforxou de alguna maneira como ela era. Logo veremos que de casta le viene al galgo. Sí. E bueno, e empezou aquí o seu periplo, ¿no? Foi aquí onde coñeceu a Víctor Fraiz, o seu mestre e despois compañeiro, ao que lle arrincaron, como a outros tres fillos, e ela foi quen de sobrepoñerse a todo iso e moito máis, e de loitar tanto aquí durante a Guerra Civil como a partir do 39, cando tivo que fuxir xa traspasar por campos de internamento no sur de Francia, pois de comprometerse coa causa aliada traballando na resistencia francesa como axente de enlace durante toda a Segunda Guerra Mundial con esa esperanza de recuperar a liberdade non só para Europa, pero tamén para España. Esa parte xa non chegou e, bueno, e non foi o final que polo que ela loitou, pero vamos a ir desgranando iso pouquinho a pouco, como nos contou a deputada. Xa está o podcast disponible, podedes encontrarlo accedendo a través da web da Deputación de Pontevedra, tamén nas plataformas iVoox e Spotify. Avísavos de que é un podcast excepcionalmente longo e emotivo, moi, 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 moi emocionante. Eu confeso aquí hoxe que non fun capaz de deixalo, bueno, naquela medida, coa que máis ou menos facemos todos os podcasts, porque o testemunho privilexiado de Silvia non se podía cortar por ningún lado. E creo que quedou ben bonito. Espero que vos guste. E sin máis, nada, xa vamos a meternos en fariña. A voz que coa que tivemos a sorte de contar no podcast e a voz coa que hoxe vamos tamén mergullarnos na historia da súa avoa, de Placeres Castellanos, que benvida, que aínda non che dixen nin benvida, eu tamén estou un pouco emocionada hoxe, que chega a Placeres de volta, vou a facer así un
un pa atrás, non? Chega Placeres de volta aquí despois de pasalas gordas, pois un pouquiño antes de nacer tú, para ubicarnos, non? Sí, para ubicar primeiro a vosa relación. Sí. Bueno, primeiro boas tardes a todos, moitas grazas a Sandra e a Diputación, moitas grazas a Andrés e ao Concello de Ponte Caldelas, moitísimas gracias a Marián porque foi fantástica no seu apoio. E moitas gracias, é que me estou emocionando, a todos vos por vir. Teño aquí as mellores amigas, teño a familia, e estou moi emocionada de que estedes aquí. Vale? Pois, Placeres chegou no ano 55. Eu nací no 56, en outubre. Entón, ela foi ser miña madriña. Ela tiña unha amiga en Marsella que se chamaba Silvia, e que a quería moito. Entón dixo, quero que miña neta se chame como miña amiga Silvia. E foi a Santa María la Mayor, en Pontevedra, e o párroco de Santa María dixolle que Silvia non era un nome cristián, que non me podía poñer ese nome. Que me puxera María Silvia, se estaba empeñada ou o que quixera, pero que Silvia non era cristián. Entón, bueno, ela estuvo profundizando no tema e documentándose e demostroulle, levoulle documentación de que Santa Silvia de Roma efectivamente era nai de Gregorio Magno, un papa recoñecido pola Iglesia cristiana, e que sí que, pero nin con esas. Entón, tuvo que poñerme un nombre composto. Púxome Silvia pola súa mellor amiga e Adela porque fora o nombre da súa segunda filla que naceu e falleceu ao pouco tempo de nacer. En honor a elas, eu chamome Silvia Adela. Ben bonito, o nome que che puxo. A min gustanme. E cales son vostros primeiros recordos da boa Placeres? Pois os primeiros recordos son de moi pequeniña. Sei que ela viña e cando chegaba a Campelo, que onde estábamos nós en aquel momento, había unha festa. Entón, no momento de marchar, eu quería ir sempre con ela. Tiñame que engañar, porque tiñame que decir, vai buscar a chaqueta ou vai buscar os zapatos e xa vas. E despois, recordo iso como algo super decepcionante, porque eu chegaba coa miña chaqueta e con meus zapatos ilusionada para ir con miña avoa e xa non estaba, non? Era unha maneira de que as deixara en paz un ratiño para que ela pudera marchar. Pero bueno, tamén tuvemos nosos momentos despois. Efectivamente, porque chega un momento que se decide que ti vas vivir con ela. Que, sí. Como sucede iso? Pedíalo ti, decidiu no ela? Como... Pois daquela eu debía ter uns 6 anos. Bueno, meus pais eran xente moi ocupada, como a maioría. Miña nai traballaba nas ameixas, en Campelo. Meu pai traballaba en cousas de frigoríficos. E non tiña moito tempo para nós, a verdade, tanto que meu irmán fora interno a un colegio, a un internado de Santiago. Supoño que miña nai e meus pais lle pediron que, bueno, si podía estar con ela. E a min facía unha ilusión tremenda. Así que alá nos fomos as dúas para Pontevedra e ela alquilou a parte de arriba dunha casa de 2 plantas que estaba comunicada por dentro cunhas escaleiras e fomonos a vivir as dúas para o segundo. Eso, con 6 aniños. E aí, bueno, xa son bastantes anos os que pasaxes con ela. Sí. E foi ela quen te educou, non? Porque unha nena con 6 anos, aí está a túa primaria, a túa secundaria. Como te educou, Placeres? Pois verás, hubo cousas que me quixo inculcar e que non conseguiu. Porque miña abuela era super discreta, non reía, sonreía... comía cedo, deitábase cedo, non levantaba a voz. Eu son un pouco máis farandolera. Ela tiña costumes franceses. Sí, ela traía costumbres, efectivamente, de Francia. Eu son gesticulo, grito, río moito a carcajadas, gústame ademais. Eso non foi capaz de enseñar, pero bueno, enseñoume francés, enseñoume ballet, mandoume a clases de ballet, mandoume a clases de matemáticas básicas, e deume esa educación que en momento resultaba difícil, porque comer ás 12 me costaba moito e deitarme con pleno día, había unha luz tremenda na casa, eu tiñame que acochar para non ver a luz, pero era moi feliz estando con ela, moi feliz.
Pasei uns momentos que teño uns recordos moi bonitos. Aquí en Ponte Caldela xa contei na vez anterior que tiñamos o chan de madeira, ela entonces fregaba o piso todo e despois de fregalo iba poñendo papeles de periódico, normalmente Faro de Vigo, por todas as estancias. Eu iba camiñando para non manchar por encima deses papeles e cando chegábamos a unha imaxen de Carmen Polo ou de Francisco Franco me decía, pisa, pisa aquí esta cochina, esta sorda desgraciada. Eran as cousas que ela... Iso vaise metendo dentro, porque a máis a esa edad creces con iso, e aparte que o entendes, e o vives, e o somatizas totalmente, é parte de ti. E, bueno, claro, logo iso igual non casaba moito cos plans educativos que había en plena época franquista. Non, despois no colegio, cando fun facer o ingreso aos 9 anos, pois sí, tiña ese tipo de problemas, pois había lección de historia, empezaba a falar de Franco, Mussolini, Hitler, e eu levantábame da silla como un zascandil, profe, que esos son asesinos. Entonces a muller quedaba sobrecollida, pero bueno, ainda dei cunhas maestras bastante boas, porque chamábona a parte e dixéronlle, mire, que eu isto podo sostelo unha vez, pero se isto se repite, vou ter que dar parte, porque mesmo os outros nenos van ir contando isto ás súas casas e vai ter un problema. Entonces, bueno, ela aí doume unha lección brutal e díxome, sempre te dije, ela falaba castelán, sempre te dije que la verdad era unha premisa que estaba por encima de todo, que había que ser sincero, decir sempre la verdad e ir sempre con la verdad por delante, pero a veces hai que callarla. A veces non é que haya que mentir, pero hai que callar la verdad. E aí aprendín algo importante, que a mentir non aprendín nunca, pero a non decir cousas, sí. A mentir son capaz de decir unha mentirijilla, pero teño que sañala moito, de verdad. Si teño que decir unha mentirijilla, teño que estar 3 días antes aprendendo o guión, porque senón non son capaces, iso vende placeres. Iso vende placeres, sí, dunha anécdota con placeres, totalmente. Que a min fixo de moita graza, eu igual aquí xa a coñezo, ou igual non. Tamén a coñecen, sí, a do pudín, dices. Sí, a da tarta de moras. A da pudín de moras, sí. Eso non pois... é unha mentira, pero ela era estricta, así. ¿Eh? Sí, ela era así. O sea, non tens que fingir o que non é. As cousas son, como salen, e tens que saber decir, pois isto non vale. Entonces ela fixe un pastel de moras, e, bueno, un momento dado, quedamos as dúas na cociña, ela díxome, e gustou o pastel de moras? E dixen, sí, abuela, estaba riquísimo. Pois agora, por hipócrita, vas comer outra ración, inda que botes as tripas, porque estaba asqueroso. E claro... Despois tuve que comer outra ración botando as tripas. Sí, en eso era bastante... Era moi, moi dereita, moi, moi enteira. Moi enteira. Sí, moi enteira. E falta de fixo. Ya, bueno, só creo. Para entender todo isto, temos que coñecer a vida de placeres e empezamos aquí, en Ponte Caldelas, unha rapaza de 15 anos que vai á escola e enamórase... do maestro. Pois eso, era unha rapaza, unha filla de solteira, que vai á escola, enamórase perdidamente do maestro, que eu pensei que meu avó, pois cando empezou aquí, podía ter algo máis de 30 anos, pero non, tiña 24 ou 25 anos. Pero era moita diferencia, claro, ela era unha neniña. Entonces na casa, de ninguna maneira, lle deixaban que esa relación fose adiante, non? Entonces eles idearon unha salida fantástica, dixeron este ano, xa escaparon nun carruaje daqueles carros que había antes, pois escaparon, desapareceron 2 días, e ao volver, claro, teste que casar, despois de estar 2 días cun home, a máis un home maior por aí, agora hai que casarse, vos que fixestes? E salíronse coa deles, e casaron, sí. E formaron unha superfamilia. Unha gran familia, sí, porque chegaron a ter 9 fillos.
unha morreu xa sin chegar a nacer. Adela si naceu e viviu uns días ou un mes ou pouco tempo, e os demais saíran todos adiante. A máis pequeniña de todas era a miña nai. Os irmáns chamábanlle Pincha Uvas porque eles eran uns mozas retóns tremendos, e ela pois era moi baixiña, a miña nai era moi baixiña, pouco máis podía ter de metro e medio. Sí. E bueno, e construíron unha familia dúas persoas moi implicadas no momento político da República. Sí, moi implicadas, sí. Porque meu avó desde aquí foi como maestre para Vigo, primeiro foi a Rúa Tomás Alonso e despois foi a Colla. E miña avoa empezou a involucrarse en todos os temas tamén políticos e sociais da época, entrou en Socorro Rojo, temas de orfos e de mendicidade, era unha muller moi preocupada polas necesidades sociais daquele momento. Como xa se dixo, a primeira muller en inscribirse na agrupación socialista de Vigo, con todo o que iso conleva. Foi co número 100. O sea, solo había 99 diante, eran todos homes. 99 sí. Homes e despois placeres. Pois sí. E eso significaba, valga a redundancia, significarse pois sí. Moito, pois sí. Non? Pois públicamente. Sí. Pois efectivamente, era unha persoa coñecida. Claro que sempre, aquí en Vigo, coñecida, pero asombrado meu avó. Porque meu avó en Vigo sí que era moi coñecido. Moi respetado e moi querido. Entonces ela estaba un pouco asombrado seu home. Supoño que entre parto e parto e parto e reparto, porque nove veces, cuidado, Cuidado. Pois ocupou seu tempo e as necesidades sociais. E chega a Guerra Civil. E como colle a guerra a familia? Onde estaba cada pois un? Pois, a ver, aí xa, en ese momento, non eran niños pequeniños, solo Manolito era pequerrechiño. Os demais, pois, xa estaban un pouco espallados. Víctor estaba en Madrid, era un funcionario de ministerios. Nanito estaba en algún tema de ferrocarril en Sabarís. Xa as nenas, Milagros e Chelo, xa estaban un pouquiño crecidas. Bueno, pero a súa vivenda estaba radicada en Vigo, en Colla. Tamén é certo que nese momento ela tuvo unha chamada de Socorro Rojo para ir a Madrid, con calquer finalidad da asociación. E foi a Madrid, e foi en ese momento no que estallou a Guerra Civil. Cando ela viaxaba a Madrid. No mismo momento viaxaba para Vigo o seu fillo Víctor. En sentido contrario, en outro tren. Trens que se cruzaron e non chegaron a verse. Ela non chegou a ver a ese fillo, porque el encanto chegou a Vigo. Detivérono xa o baixar do tren. Detivérono, levárono á Illa de San Simón. E, bueno, ali na Illa de San Simón, en un momento dado, dixeron que o iban a liberar, forono a buscar, e de trayecto a orillas xa o fusilaron. En este tempo todo, eu estou falando moi seguido, non? Non, bueno, eu creo que non. A Víctor detivérono, levárono a San Simón e acabaron fusilando non porque el non exactamente por sí nada mismo, que el fixera, no. Que era fillo, sino como presión, non? Era fillo de Víctor Fraiz. Entonces, como Víctor Fraiz estaba fuxido e andaba polos montes dos alrededores de Vigo, polo Galiñeiro e todo por aí, e despois pasouse a Portugal. Eu cheguei a coñecer a fillos de personas que lle levaban de comer a donde estaba fuxido. Claro, esas personas que lle iban dar de comer levabanlle noticias. E decíanlle, en un momento dado, dixéronlle, mira, mataron a Víctor e teñen presos a Moncho e a Perino. E se non te entregas, dicen que os van matar tamén.
Entonces, claro, inmediatamente él saliu de donde estaba e foise a entregar a embaixada ao consulado de Uruguai. E, pensando que ao ser unha bandeira estranxeira, pois conseguiría un xuízo máis ou menos xusto. Fixéronlle dous consellos de guerra. Tiñan medo de que se salira de un e aseguráronse de que non pudera salir do outro. Entonces fixéronlle dous consellos de guerra. Unha das acusacións era que el na escola que lle decía aos nenos pedide caramelos a Dios e que non caías caramelos e que despois lle decía ora pedide caramelos a Lenin e que miña avoa activaba unha trampilla que tiña no teito e que caían os caramelos. O sea, ti mira que acusación, que xuízo xusto para condenar a morte a unha persona. Pois condenaron a morte, matárono no castro, levárono de noite porque como él era un gran orador sabían que non se iba a quedar calado, entón foi toda a Gran Vía dando unha arenga e gritando consignas e levárono no castro e fusilárono. E despois de caer fusilado no castro, o cura de Bouzas partiulle a mandíbula co bastón, porque odiaba. Ti mira un cura, era un cura castrense, que ainda viviu moitos anos, ainda o recordo eu, pero odiaba tanto, que ainda despois de caer morto Víctor Frei no chan, ainda lle partiu a mandíbula co bastón ou con fusil, ou non sei con que. Sí, unha historia. E de todas estas cosas, placeres vaise enterando gota a gota en Madrid, porque vai topando en Madrid e sin poder facer nada, sin poder voltar, sin poder. Ela estaba en Madrid, volcada en labores sociais, de tipo de cuidar feridos, primeiro empezou cos nenos, despois cos feridos, no Madrazo, en distintos sitios, e destas noticias enterouse de Víctor pola Cruz Roja. E do marido, quero decir, e do fillo, unhas amigas que se topou pola rúa, e quedou en xoc. Pero aínda non parou aí a cousa? Non. Porque Víctor entregouse para que non matasen a eses dous fillos detidos? E morreron igual. E morreron igual. Sí. E despois de aí, ela destinaron, porque non estaba moi ben de salud, entonces mandárona a Valencia e ainda estuvo un pouco de tempo en Valencia hasta que xa acabou a guerra, ganou o bando nacional, ela mirouse totalmente perseguida e acojonada e quixo fuxir. En aquel momento había un barco no puerto de Valencia que era un cargueiro de laranxas que se chamaba o Burrington Com e foron unhas poucas personas, pois non sei, máis de 40 ou 50 personas foron no cargueiro de laranxas e vía Francia. Entonces a idea era desembarcar en Sète, pero polo camiño, polo Golfo de León, pillou unha tormenta terrible. Empezou a entrar agua por todas partes, tiveron que chamar a Italia, onde estaba Mussolini, para que lle fora a axudar, porque se miraban fundidos. E estaban todos moi asustados, gritaban. Entón, ela, nese momento, ocurriuse poñerse a cantar. E non con letra, dice que se poñía a cantar como murmurando ou susurrando unha música, non? Entonces, bueno, pois ali algunhas persoas decían hai un cisne cantando en el barco que nos canta la canción de la muerte. Pensaban que non ían sair daquela. E, de feito, levaronos a Italia. O capitán, que era un home inglés, portouse moi ben e díxolle que non saíra ninguén do barco, que mentras estuveran no barco estaban protexidos pola bandeira inglesa, e que tuvo verdadeiros problemas, porque creo que cada dous por tres ibanlle os tipo carabineros ou carabineri a facerlle follón porque que baixaran a xente que levaba, os refugiados todos que levaban.
Pero bueno, eles conseguiron arreglar o barco sin sair del e marcharon a Sete. E conseguiron arribar a Sete. E chegaron a Sete. E en Sete, bueno, pois podía aparecer aí a chegada a un porto amigo, e non é que fora inimigo, pero o trato... Non. Por que? Pois bueno, ela a primeira noite tuvo que dormir, creo que foi a primeira noite na súa vida que dormiu no chan. Dormiu nunha estafeta de correos no chan con palla. E despois levaronnos a uns pabillóns que levantara a Cruz Roxa na playa de la Corniche, en Sete, para os refuxiados. E ali estuveron 3 meses neses pabillóns. E claro, creo que naquel momento, polo que eu fun leendo, era un pouco... Estaban un pouco cansados os franceses de recibir tanto refuxado. Viñan refuxados de todas partes. E entonces, no ano 39, xa estaban un pouco cheos. Bueno, de os pavimentos, pabillóns de Sete, mandáronos pa un campo de refuxados en moi malas condicións. Completamente hacinados... Completamente hacinados. Pero chegou aí a ter un momento moi malo, moi crítico, non? Sí, porque, a ver, había unhas 600 persoas totalmente hacinadas, sin letrinas, a agua contaxiábase, collían tifus, collían colitis, ela chegou a coller unha colitis moi aguda, e non tiñan con que quentarse, é moi fría esa zona. Entonces facían fogueiras para quentarse, botaban pedras nas fogueiras e despois de noite levábanas coas súas mantas e onde dormían para aquecerse un pouco con esas pedras. ¿No? Hubo un momento que las sentiuse tan ao límite que acercouse a un soldado, colleulle a carabina, puxo a ela no seu peito e díxolle dispare porque ya solo nos falta isto. E bueno, ali tuvo a suerte de topar a un checo que se chamaba Josef Spirk, que xa había sido, actuado na Guerra Civil Española. E estaba ahora destinado en Francia. E bueno, recomendou na embaixada checoslovaca e ali deron o nombre de Yakoukova para que ela empezara a facer cousiñas para resistencia. El cando estaban a so... Eu tuve un momento que pensei que ela tuvera unha historia con este rapaz. A ver, este tal Josef Spirk era moito máis novo que ela, pero tiña unha relación moi especial. Non sei se era máis alá da simple amistad ou non. O certo é que el chamaballe Babica. Babica, eu estuve vendo no tradutor de Google e parece ser que é abuelita. Eu decía, isto de Babica que debe ser bonita ou non, é a abuelita, porque ela era moito maior que él. Pero este home ao seu primeiro fillo puxolle Víctor, igual que o meu abuelo e o meu tío, en honor a ela, sí. E aí ela empezou como enlace da resistencia. Primeiro empezou facendo cousiñas pequenas, pois levando tabaco, agachando algunha persona no seu piso, cousas, recados, máis ben recadiños pequenos que daquelas mulleres non le baitaban ninguna sospeita. Mira ti, claro, somos tan cariñosiñas, tan encantadoras, que quen van pensar mal en nos? Bueno, alguna cosa tiña que xogar o noso verdad, favor. En algo tiñamos que alguna. Salir ganando. Pois sí, aí foi donde entrou ela na historia do maquis. Empezou a traballar co maquis da Croisset. Bueno, eso despois, que xa me saltei un paso. Ela empezou facendo estes recadiños e despois cada vez foi collendo máis responsabilidades, vale? Hasta que a fixeron sarxento nas brigadas, moi largo nome, non me acordo, sei que era o, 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 num,
número 35.435, sí. ¿No? Sí, exactamente. Empezou xa a facer cousas máis complexas, máis difíciles e máis arriesgadas, moito máis arriesgadas. Pois mira, tiña eu unha historia, un relato feito por ela, da seu puño e letra. Ela empezoulle chamando la abuelita guerrillera, despois pasou a ser relato dunha refuxada, non? Que foi desde Toulouse hasta onde estaba outro maquis, 22 kilómetros pola neve, porque non había trens pola neve que había, pola cantidad de neve que había. E máis, ela no seu relato conta que primeiro foi por unha zona pensando que era mellor para non topar nazis, por onde rebordear un pouco e tal, e despois tuvo que dar volta e volverse a meter pola zona máis arriesgada, porque senón a neve non a deixaba pasar. Chegou un momento que chegaba tan arriba que ela non podía pasar. E, bueno, pois chegou ao posto do maquis, levaba armas, entregou as súas armas, tomou un cafeciño quente e volta outra vez para Toulouse. En outra ocasión, foi coller un tren, daquela as mulleres para moverse necesitaban ter un justificante de algún tipo, un permiso de alguén. Entonces ela dixo que iba a quitar unha muela e quitou unha muela san para que despois a volta, si volvían a parala, poderlle enseñar o burato de que lle faltaba a peza, de verdad. Fixo cousas increíbles. Eu non merezo ter unha abuela tan grande. Oh, impresionante era, impresionante. Realmente placer es foi unha muller moi grande, moi grande. Moi grande. Moi grande. É moi libre. Moi grande tamén físicamente. Sí, tamén, ¿no? Tamén no, físicamente. Pois cando morreu no Hospital Militar de Vigo, porque un dos fillos dela, o pequeno, casi o segundo pequeno, morreu no Frente Nacional. Ela de feito tiña unha pensión polo fillo do Frente Nacional, fíxate. O que son as cousas. Unha historia que a min chamoume a atención, sí. Non? Porque, bueno, matan a Víctor Fraiz, tres dos fillos, unha familia completamente significada, co bando republicano, pero hai un fillo que loita no bando nacional. Pois isto sí. Como? Pois ese fillo estaba na zona de Silleda, con unha familia, uns tíos, que eran de Víctor, que eran moi mojigatos, moi de meapilas, moi de rezar, moi de estar de acuerdo co que nos digan, todas esas cousas. ¿No? Entonces esta xente, non creo que obligaran, pero animárono, criárono, educárono desa maneira e empuxárono un pouco a ir a servir a la patria. Él estaba moi acojonado porque decía... Calquer tiro que pegue pode lle dar a meus irmáns ou a meu pai. Era unha situación espantosa, pero foi. E miña avoa, ao final, tiña unha pensión por ese fillo. E despois falleceu no Hospital Militar de Vigo por ese fillo. É dicir, ela tiña medicina militar por ese fillo. Falleceu no Hospital Militar e as camas de mulleres quedabanlle pequenas, quedabanlle os pés fora. Tuveronlle que ir a buscar unha cama da zona dos homes. Que pena non haber heredado esa faceta, me cachis. Pero bueno, xa corremos bastante, porque aínda esta placer es como a xente de enlace, sí. Con un montón de episodios a cada cual máis arriscado, que seguramente non nos dá hoxe a tarde para contalos todos. Sí. E ela sempre loitando, sempre. Con esa ilusión sempre. De, bueno, de que se acabase a guerra en Europa e tamén, claro. E tamén en España. Eso é, a ilusión dela era que se acabase a guerra, que Lister volvera a armar a xente, que acabaran aquí con Franco, que perdera en Rusia Hitler. Ela confiaba en que todos estos nazis e todos estos, esta xente fascista, que acabara. E que ela podera retornar a seu país, a un país democrático. Pero non chegou a ver.
Non o chegou a ver? Non. Acaba a guerra, a liberación en Francia, pero a liberación de, placer, de placeres aínda non chegaba. Tivo que quedar alí. Creo que nese momento de gol decía esos refugiados que volveran ás súas casas. Pero onde iba a volver ela? Ela aquí non podía entrar. Ainda estaba todo moi fresco. Entonces non tiña onde ir. E que fixo a partir de aí? Pois a partir de aí estuvo por primeiro en Marsella como xornalista, sempre implicada en temas de feminismo, igualdade, en ese ámbito, non? Entonces, primeiro estuvo en Marsella como xornalista, despois foi a Niza, foi a París, estuvo así rotando un pouco por distintos países franceses hasta o 45, me parece. Non, chegou a estar hasta o 49. Hasta o 49 estuvo en París. No 45 topouse en París co fillo, con Manolito, que habían arranxado para que él fora hasta o País Vasco e despois cruzara o Pirineo francés. Manolito, o máis pequeno, que estaba en Argentina, porque se criou tamén ali con Celso, con irmán de Víctor. Un irmán de Víctor. Este pasou os Pirineos e chegou a París, a xunta de súa nai, con 17 aniños. E ali, aparte, miña aboa tiña pasión por ese neno pequeniño, porque tiña aquela espiña de que o deixara moi pequeno, que deixara soliño demasiado pequeno. E, bueno, aí estuveron xuntos, e despois xa collen barco os dous para Buenos Aires outra vez. Pero aí, en esta etapa, entre que acaba a Segunda Guerra Mundial e que se reencontra con Manolito, tamén hai aínda algúns capítulos gloriosos de placeres, non? Sí. Participando aí en algunha convención sí. internacional. Participou en París nunha convención internacional de mulleres. En esa convención estuvo con Dolores Ibarruri, a pasionaria, e con outras mulleres moi relevantes da época. E, bueno, antes diso que me falta aí un capítulo moi simpático, porque antes diso, cando fixeron os desfiles triunfales en Francia, porque por fin habían votado os nazis, desfilaban o exército polas rúas, e os refugiados que habían participado tamén. Entonces miraban a ela e ela iba con os guantes blancos e pensaron que era a pasionaria, empezaron a gritar ¡Dolores, Dolores, Dolores! E entonces ela saludaba cos guantes blancos sin sacalos do seu erro, facéndolle creer que realmente ela era pasionaria. E despois decíamos, tiña o gardado na maleta con todos os seus documentos, e decíamos, con estes guantes blancos fui saludando a todos os franceses que yo creían que yo era Dolores Ibarruri. E non dixo que non. E bueno, teño postales con dedicatorias de Dolores, con... E despois, como ela tiña esa costume de escribilo casi todo o que lle pasaba, deixaba por escrito, inda que fora nun cacho dunha servilleta ou dun papel que topaba no chan, porque a veces topas anécdotas dela escritas nas cousas máis increíbles, en sobres, en cachos de papel, que dices, isto tan fino de onde pudo salir, facían papeles de fumar. Esa maleta que gardaste é un auténtico tesouro. Esa é unha joia. Esa vaina heredar, aquela do jersey laranxa. Parece moi ben. Sí. E eu hasta, bueno, xa sabes que eu son partidaria de que esa maleta... Unha xeración de mulleres, sí. Polo seu simbolismo e, bueno, e para que se conserve, quede hasta custodiada, non? Pois por algún arquivo... Pois estaría moi ben, eso estaría fenomenal. Bueno, porque eu non me sinto capaz de protexer, sabes? E vexo que algunhas cousas que están escritas a lápiz, porque a máis usaba lápiz, claro, estánse borrando. Xa. E que de aquí a pouco non son capaz de leelas. Aí en esa maleta chamaba a atención, bueno, hai unhas
hai unhas gorras de partisana preciosas, sí, hai escarapelas. E hai un sostén que está feito con tela de con paracaídas. Con tela de un paracaídas, bueno, que yo fixeran a elas partisanos, sí. Imagínate. Vamos a ver, esta muller tuvo unha vida apaixoante. Muy, muy dura, porque tuvo que sufrir o indecible. Pero ela sempre foi unha muller tan empoderada e tan forte que eu creo que escornaba contra todos, aí o adiante por encima de todo, sabes? E con respecto a isto, a ese apoderamento de la, que che transmitiu, non? Pois eso. Para a túa vida, que che servise? Pois para a miña vida eso, que nunca te podes arredrar, que si tes metas telas que cumplir, que ser home ou muller non é ser, o importante é ser persona, e que hai que ter uns valores, e que defectos temos todos, pero que as mulleres que somos máis grandes que o carallo. Que vergonha. Ti comentabasme por un lado que, bueno, que este carácter de placeres xa lle viña da súa nai. Sí. Agora volvemos outra vez aquí a Ponte Caldelas. Sí. A nai era Ramona, era unha muller que tivo, creo que 8 fillos de solteira, todos do mesmo home. Todos do mesmo home, que non era o seu home. Que bueno, non era o seu home, porque era un home que estaba casado. Non, era un home casado. Manuel Vidal. Entonces, era unha muller de armas tomar. Este home sí que se encargaba que a ela non lle faltara de nada. E mandáballe carros con víveres por aquí, polas calles de Ponte Caldelas, cando os veciños tiñan moitas carencias. Entonces, a veces, intentaban asaltala. E salía co trabuco pola ventana. Salía co trabuco que non se atrevía a acercarse a casa ni Dios. Si era unha muller de armas tomar. Entonces, claro, de aí tiña que salir alguén forte, non podía salir alguén pusilánime nin débil. Claramente. E, bueno, e tú tes, eu creo tamén, moito de placeres. E de esta forza dela que tú me comentabas, bueno, que con respecto ao que nos xunta aquí neste proxecto, non? Que sí. Que reivindicar esta igualdade. Sí. Que ela xa era un pouco adiantado ao seu tempo, porque bastante. É verdade que, bueno, pensamos neste período da República e realmente foi un período no que pasaron cousas boas para as mulleres, que se avanzou moito, pero que non é nin de lonxe, no, bueno, pois o punto no que nos atopamos hoxe, que tampouco é aínda no que nos teríamos que atopar. Entonces, que bueno, ela si era unha muller, aparte era unha muller moi aberta, moi culta. Gustáballe moito coñecer, era unha muller curiosa. E visitaba os museos e anotaba todo. La empuñadura de la espada de Carlos V tiene esmeraldas, mientras el pueblo se muere de hambre. Sempre, todo. Era unha muller chea de curiosidade. E aparte de que tiña un nivel que, bueno, nos non lle chegamos nin a suela dos zapatos, porque tanto Víctor como ela tiñan un nivel cultural moi alto. A nos tamén xa non nos deron esas opcións, porque na nosa época, pois, pouco máis que as mulleres que a coser, a rezar, a ter fillos e pouco máis. Entonces, menos mal que había alguén na casa que che recordaba estas cousas, pero habría moitas casas onde non se atreverían nin abrir a boca, porque a mí miña nai contábame que cantidad de amigos deles deixaronlle de falar despois de haber fusilado a seu pai e todas estas historias tan fuertes que pasaron, ela máis milagros. E a xente daba a espalda. E claro, eran unhas rapazas que xa daquela tiñan uns estudios e tiñan un niveliño cultural bastante bo. E tuvero, miña nai anduvo repartindo fruta nunha frutería. E o frutero decíalle, Chelito, eres moi presumida, ponte derecha, porque lle jodía que ela fora coa fruta como se fora paseando con un sombreiro, sabes? E, bueno,
pasaron moi mal, miraronse totalmente solos e foi moi duro para eles. Eu perdona que volva aí porque esta parte de placeres me interesa, porque hai un relato tamén que se conta, como decía, con respecto ás mulleres do bando republicano, non? E as milicianas, as que loitaron, sí, ao lado dos homes. Pero que nunca tiveron o poder de decisión nin o protagonismo que tiñan eles, non? E eu lembro historias nas que elas che din, bueno, está ben, tiñamos unha asamblea, na asamblea estábamos todas e todos, pero a asamblea acababa e había que volver a casa a coidar, a facer a cena, da familia, a facer a cena, claro. Eles quedaban no bar. Claro. E aí tiña lugar a segunda parte da asamblea. E entón aí era onde se decidían as cousas, ou se volvían a decidir as cousas, pues e elas xa non estaban. Efectivamente. Non? E tú contabasme que, bueno, Placeres non estaba moi conforme con este reparto do pastel. E que incluso houve entre ela e Víctor un momento delicado, sí, de sí, parella, así, non? Hacia por cuestións final, destas. Sí, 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 hacia o final da República tiñan as súas friccións por estes temas, porque Víctor, pese a ser un home moi culto e moi avanzado, é moi, moi de izquierdas, os temas domésticos eran tristes. Tiñan peleas porque os rapaces nos deixaba chegar despois daquela hora, ela iba e abríalles a portas agachadas para que non quedaran fora, e despois tiñan unha trifulca eles. O típico papel da muller e do home daquela época máis. Entón, sí, estaba moi cansada. Ela, eu creo que era unha muller que tiña que haber nacido hoxe. Seguro. Porque logo ela tamén, bueno, pues tiña, non quería limitarse a este papel de cuidadora. Para nada. E máis, ela viu de Buenos Aires e o primeiro que fixo foi alquilar un piso en Madrid. Porque a ela isto facíaselle pequeno. Xa, claro, viña de Marsella, viña de París, viña de Buenos Aires. Como se iba a meter en Campelo? Que era impensable. Entón, ela quedou en Madrid, porque en Madrid, pois eso, podía visitar museos, podía parar a tomar un café donde lle salira, donde lle petara, que non lle iba a chamar atención a ninguén, cousa que aquí unha muller daquela época sentada nun café soa podía ser a comidilla do pueblo, non era nada aceptado. Ela pois pasou aínda uns aniños ali por iso, Logo xa viu para cá porque xa tiña unha misión, sí, que se chamaba Silvia Adela. Bueno, encantoume ser a súa misión, aquí a única favorecida fun eu. Bueno, estou segura de que ela tivo unha boa experiencia contigo, hasta que, bueno, pois pues ese corazón que aguantou, sí, tantos episodios de infarto, pois si. Sí. Pois candidamos ao cardiólogo, eu sempre lle iba dicindo, pero abuela, con lo grande que eres, ese cochino corazón va a acabar contigo. Ela facíalle moita gracia que lo do corazón cochino. E despois pois cruzábamos unha rúa ou un paso de peóns, e ela sempre me decía: mira pa o coche que ven e sonríe. Cunha sonrisa moves o mundo. Verás como para e como nos deixa pasar. Non fagas así, nin fagas escándalos, nin bracés. Solo mira pa o conductor e sonríe. Era moi discreta. Todo o contrario que a min, en ese sentido, a verdad, que non collín nada, Bueno, quedeime coa outra parte. Tampouco podemos renunciar a nosa esencia. No, efectivamente. Iso é así. Pois eu hasta aquí quería agora abrir un pouquiño porque imagino que haberá persoas que, bueno, que igual teñen algunha cercanía ou algunha anécdota, algo que comentar ou incluso algunha pregunta para Silvia. Entón, pois gustaríame, xa que temos hoxe aquí. Pois a mí me encanta a mirada do tren. Cando levaba maleta, ai, non, sí, contamos esa ela foi? Iba no tren, é verdad, Silvia,
Ela iba no tren, iba con outra compañeira que tiña menos experiencia que ela. Entonces, co traqueteo do tren, nun momento dado, a maleta abriuse e iba chea de armas. Entonces, ela, moi elegante, sacou o abrigo, lanzou no encima da maleta, quedaron todos pasmaos mirando pa ela, e non mirou nin Dios as armas. Porque era claro, era un tiparrón de muller, e fixo aquela, sabes, aquela posta en escena. E nadie mirou pas armas, miraron pa ela que se descubriu e se puxo toda sexy pa que non miraran pa li. Bueno, increíble, que sangue frío. Sí, era unha muller increíble. Sí, moi increíble. Non sei se alguén quere comentarnos algo ou ten algunha pregunta para Silvia. A mí non me fagades preguntas, porque non me poñades nerviosa. Bueno, pois pues entonces non hai máis preguntas. Sí, que sí, si queredes, sí, Sí, bueno, só podo dicir que estou moi feliz, estamos moi felices, de que Placeres Castellanos pase a formar parte da xenealoxía. De aquí faltan páxinas, se hai a mulleres referentes, esta é un super referente, e pues sí. Para ti estou segura de que é o teu. A mí encantoume estar contigo estes días, porque ademais axudácheme moitísimo. E bueno, tes unha forma de ser que anima moito a abrirse. Gracias. Estuve moi a gusto. Foi moi fácil. Foi unha tarde, sí. Unha conversa maravillosa. Pois sí. Intentei despois reflexar o mellor que puiden. E hoxe aínda saliron outras cousas. Imagino que si volvemos a falar... Seguro, sí, porque sempre hai cousas. E o bonito é que esta sesión, bueno, estamos retransmitindo a... agora mesmo en streaming, e queda gravada, e vades a poder recuperala, ou para a xente que hoxe non puidese vir aquí, poderá consultala, porque vai quedar tamén na canle de YouTube da Deputación, que creo que é unha sorte poder contar con iso. Creo que para futuras investigacións, e me consta que a saberá, porque eu estes días falaba con algunhas persoas, do contenta que estaba como quedou este podcast, e hai moita xente que me preguntaba: pero onde sacaches este perfil desta muller? Non se coñece. Claro. A Placeres Castellanos. E esperamos pues que con esta nosa pequena homenaxe darlle a visibilidade que merece. E nada, só me queda agradecerte inmensamente, agradecer a Deputación por abrazar este proxecto dunha forma tan xenerosa, a súa equipa por facelo posible dunha forma tan entregada e tan profesional, ao Concello de Ponte Caldelas por acollernos aquí tan xenerosamente tamén, as nosas intérpretes porque fan un traballo fantástico en cada sesión, e por suposto ao noso público por acompañarnos aquí hoxe enchendo a sala, que é unha maravilla vervos. E nada máis, convidarvos a sesións que temos o próximo mes. Temos un mes moi especial, o mes de xuño, e a primeira vez que llevamos dedicar un capítulo a unha muller que aínda está viva e pode disfrutar desta homenaxe connosco, que é Mari Quintero, unha fotógrafa moi significada para a cidade de Vigo, polo seu estudio pasou toda a cidade. É unha ocasión tan especial que vamos ter dous momentos con ela. Un é o 31, na sede da Deputación en Vigo, inauguramos unha exposición coas súas fotografías e algunhas sorpresas. E despois xa, a finais de mes, o día 27, pois teremos con ela tamén un faladoiro ao que estades convidados. A exposición tamén, por suposto, que permanecerá aberta durante todo o mes na sede da Deputación. Nada máis, moitísimas grazas. E seguimos.